Un grupo duns 50 rapaces de primeiro a sexto de primaria do Colexio Castelao asistiron hai uns días no propio centro a unha charla do biólogo mariño e investigador Álvaro Roura Laviaga, quen lles explicou detalles do ciclo evolutivo das larvas do polvo. O que son a vida das larviñas de polvo e a súa aventura dende que nacen na costa e un viaxe que fan ao océano e todas as distintas criaturas que vai encontrar nese viaxe e as adaptacións que teñen esas criaturas a vivir en medio do océano. Aínda que se trata dun animal bastante coñecido para todos, na charla os rapaces descubriron tamén outras particularidades menos comuns desta especie, como o feito de que se sitúa no grupo dos invertebrados máis intelixentes, entre outras moitas. Como nos explica a vida do pulpo, cousas que non sabíamos, como vai a evolución. O que máis me chamou a atención foi as larvas, porque un pulpo pode facer un montón de larvas. Que podían comer cada cousa debaixo dela. A charla formaba parte da actividade Club de Ciencia que se ven desenvolvendo ao longo do curso neste centro educativo, que ten como a principal finalidade achegar o ámbito científico ao alumnado, a través de sesións principalmente prácticas. A experiencia resultou do máis satisfactoria para eles. A todo mundo encantalle comer polvo, pero sábese moi pouco de como viven as larviñas de polvo no océano, como nacen, como fan para irse ata fora, unha historia que de feito moi pouquiña xente coñece. Aproveitando a súa visita a Rianxo, preguntámoslle tamén sobre a posibilidade real de acadar o peche do ciclo do polvo a medio ou curto prazo, un feito histórico que, segundo el, podería darse nos próximos anos, despois de tempo de investigación sobre o cultivo larvario, o que permitiría a reproducción do polvo en catividade. Estáse conseguindo mellorar a supervivencia larvaria, que é o que a limitación principal do cultivo, porque as larviñas pasan como 2 meses dende que nacen ata que vanse ao fondo, entón ese é un momento difícil do cultivo, pero agora estáse dando pasos para mellorar esa supervivencia, que é o que se necesitase xuvenís para poder entrar nunha cadea de engorde. Non sei cantos anos van ser, pero penso que estamos indo pola boa dirección.